A decisión da Asemblea foi unánime á hora de volver designar a Raquel Suárez como candidata do BNG de Boiro ás municipais o próximo ano. A militancia e os compañeiros avalan así o bo traballo feito polo seu equipo dende hai máis dunha década, traballo o que pretenden dar continuidade na vindeira legislatura. A Asamblea Local de Boiro aposta desta forma pola continuidade do traballo dos últimos 10 anos, tanto de Raquel como de Carlos Ansoar tamén, novedadamente de Raquel como durante estes dos últimos anos, pois para repetir candidatura e seguir apostando por ela. Apostamos tamén pola continuidade do traballo do bloque de sempre, que representa en Boiro a nosa Asamblea Local e novedadamente o traballo dos nosos concelleiros. Suárez asume o reto de conseguir os mellores resultados nas eleccións de 2023 para a formación nacionalista, que actualmente conta con 2 concelleiros na corporación. Nestes últimos anos desenvolveron importantes iniciativas dende a oposición, encamiñadas a mellorar a calidade de vida da veciñanza e facer de Boiro un pobo máis hostible con mellores servizos públicos. Dende a oposición tamén fixemos ese labor e ese traballo de responsabilidade. Estamos no lado do goberno neses proxectos que teñen como finalidade un benestar para a veciñanza de Boiro e atoparanos de frente o goberno pois naqueles proxectos que entendemos que se poden mellorar e que ademais pois concordan coa nosa ideoloxía, con os nosos principios e sendo coherentes e seguindo esa liña como sempre fixemos. A candidata informou tamén que se están a retomar as asembleas abertas e os encontros nas parroquias para seguir sumando activos de cara ás eleccións do ano que ven. A nosa pretensión é que de aquí a final de ano pois volver a retomar esas asambleas, esas xuntanzas cos veciños por todas as parroquias para integrar pois os intereses que poidan ter, as necesidades e tamén pois para sumar xente como digo, ao proxecto BNG de cara coa finalidade de acadar os mellores resultados de cara ás eleccións do ano que ven. Nada máis, simplemente quero recalcar que nos presentamos co mellor aval e ese aval non é outro que o do traballo ben feito.